Con esta sinatura, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista plasmaron esta mañá a súa intención de gobernar conxuntamente durante os vindeiros 4 anos. Miguel Anxo Fernández Lores será investido como alcalde de Pontevedra e Tino Fernández será o tenente de alcalde. Un acordo baseado na lealdade e no respeto mutuo. Un bo acordo para as dúas partes, un acordo que recolle o mellor dos proxectos dos dous partidos e que agora o que toca é poñelo a funcionar. É evidente, por outra parte, que pasado mañán na investidura o voto do Partido Socialista vai ser favorable á investidura de Miguel como alcalde. O goberno de coalición reserase por unha serie de principios programáticos, entre os que destacan o impulso das infraestructuras, como a A57, o nó de Bombeiros, o paseo a Temarín ou a variante de Alba. Ademais, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista deixaron plasmada a súa postura en contra da permanencia de Ence en Lourizán. Queremos mellorar entre as dúas forzas políticas durante o próximo mandato a calidade de vida de todos os cidadáns, moi importante o tema da calidade de vida, potenciar o dinamismo económico da cidade, a proxección exterior da cidade, o equilibrio territorial e especialmente con un enfoque claramente destinado á mellora do medio en xeral. O medio ambiente en xeral vai a ser un eixo fundamental porque entendemos que non hai futuro nin progreso se non respetamos o medio ambiente, non? Os dous líderes políticos falaron dun acordo equilibrado no que ningunha das dúas forzas tivo que ceder máis ca outra. É un proxecto, unha folla de ruta moi equilibrada, moi compensada, donde non se pode falar de que nadie cedera en exceso, nin foi unha negociación destas de si non me das, me bajo del carro, non foi así. As áreas de xestión aínda non foron establecidas, pero os portavoces municipais aseguraron que cada un actuará con autonomía. Por outra banda, crearás unha comisión de seguimento que se encargará de resolver as posibles discrepancias que se produzan durante o mandato. Vamos a traballar cada un na súa área de xestión, con autonomía de actuación. Se hai certas discrepancias, intentar resolvelas para actuar conxuntamente, e se a discrepancia fose maior, pois discutirlo na comisión de seguimento. Eso é un mecanismo de seguridade, de alguma maneira, non? Este sábado celebrarás o pleno de investidura no que sairá elixido Miguel Anxo Fernández Lores como alcalde de Pontevedra. O acto será ás 12 no Teatro Principal.